E seguimos falando de mulleres fortes porque hoxe no Día Mundial do Cancro de Mama queremos poñer en valor a prevención. A prevención é vital, imos dar 4 consellos que pasan, por exemplo, pola autoexploración, vital, clave nesa prevención do cancro de mama. O recomendable sería facelo unha vez ao mes despois da menstruación. Ollo, porque hai veces que nos notamos bultos que forman parte dos ciclos menstruais e son absolutamente normais. Dentro destes consellos para a prevención están a de facerse, por suposto, mamografías. O recomendable é unha cada 2 anos, sobre todo entre as mulleres de 50 a 69 anos, se xa hai un risco medio, pois sería dende os 40 hasta os 74 anos. Seguimos porque o factor xenético é clave no cancro de mama, no caso do cancro de mama, o 10% son de componente xenético. Isto sérvenos para identificalo, cunha proba xenética pois sería máis fácil detectalo. Tamén o último consello, por suposto, como para todas as enfermidades, é unha alimentación e uns hábitos de vida saudables. Por suposto, isto entra dentro de calquer boa rutina, de calquer rutina saudable. E hoxe no Día Mundial do Cancro de Mama tamén queremos coñecer a testemuña de Emma, unha muller de 49 anos, supervivinte do cancro de mama. Ela batallou contra esta enfermidade, tamén ten unha reivindicación que ninguén fala do que supón as secuelas, os síntomas despois da medicación que leva acarreando ao longo da súa vida. Ola, chámome Emma, teño 49 anos e hoxe veño a contar a miña historia como supervivente de cancro. Todo comezou a finais do 2019, sobre setembro, cando un día acostada na cama noteime un bulto na mama esquerda. Ao principio quixen esperar un mes aproximadamente a ver se ese bulto desaparecía, pero ao ver no mes de outubro que ese bulto seguía aí, o que fixen foi poñerme en contacto rapidamente coa miña xinecóloga porque na miña familia xa había 2 casos con cancro de mama. Eu o definiría como medo, medo a perder a vida. Pensas nos teus familiares, pensas o que te podes perder da vida, pensas, hai días que pensas que non vai ser todo bo, non vai pasar nada, outros días pensas que vai ser catastrófico. Para mí é unha das peores partes en tema psicolóxico, a espera. O gran problema do cancro é que non hai un manual de instruccións. Queremos poñer un manual de instruccións e non hai un manual de instruccións. O cancro de mama e o cancro, cualquier tipo de cancro, cada uno o levamos como queremos. Se queres chorar, se queres estar encerrada na casa, se queres non sair, non pasa nada. Igual que che din, cada corpo é un mundo, cada cancro é un mundo. Deixade a xente vivir o cancro como queira, pero eso sí, acompañádea, axudádea, estade aí e deixádea ser o enfermo de cancro ser e levar a enfermedade como esa persoa quera. O proceso de despois do cancro é o máis descoñecido. A xente pensa que cando acabas a operación, a quimio e a radio, xa non hai nada máis. Enfrentaste a 5, 7 ou 10 anos dun tratamento que te destroza a nivel físico, a nivel mental. Falta moito por mostrar e por enseñar. A xente non se dá conta do necesaria que é a investigación hasta que a necesita. O vimos co COVID e eu o vin co cancro. A investigación pode salvar a túa vida, a vida da túa nai, a vida do teu fillo. A investigación salva vidas. E a investigación en España eu creo que non está onde debería estar. Penso bailar hasta o apagón. O grande é todo o que a vida me permita é cumprir anos e anos e anos o que me deixe a vida.